Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, martes día 21 do mes de abril. Estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe, pois lembramosles que o Concello de Cerceda programa para o día 12 de agosto o eclipse total, que vai a ser histórico e que o Concello organiza unha quedada na zona do Monte Castelo, mellor dito, na zona en Rodís, no Monte Castillo, no Monte do Castelo. Ali, en principio, se programa, estean vostedes preparados e vayan facéndose xa con unhas gafas especiales para poder ver o satélite. De eso falaremos daqui a lá, teremos tempo de sobra. Pero hoxe falaremos tamén da festa da terceira idade. Xa son moitos os veciños que reservaron plaza. Falaremos de axudas á natalidade que se convocaron xa estes días de novo e de un contacontos que haberá na Silva este próximo venres. Siguen estando a tempo a solicitar a recollida de plástico agrícola, que será a semana que ven. Falaremos da renovación de plaza nos cursiños de natación e de novo da Feira das Nenas da Silva, onde seguiremos vendo reportaxe. No vindeiro mes están a tempo de anotarse para a carreira aos 11 das vías e tamén para a carreira de obstáculos Poseidón Reis. E na xornada de onte, alumnos do Colexio Cruce participaron no certamen CANSAT de onte en Cerceda, na pista de aeromodelismo de Rodís, un evento coordinado pola Consellería de Educación coa Axencia Espacial Europea. De eso falaremos, como de limpeza de fincas para prevenir incendios e da ITV de turismos. En canto tempo, pois para mañán haberá a melloría, o sol xa será máis protagonista. Comezamos a crónica da xornada falándolles da festa social da terceira idade. Decir que dende a semana pasada se abriu o plazo para anotarse á festa social dos maiores de Cerceda, que vai a ser o día 23 de maio na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, ás 2 da tarde. A día de hoxe xa son moitos os veciños, en número superior a 200, os anotados xa para disfrutar desta festa da terceira idade, que se centra nun gran xantar popular, pero tamén música e sorpresas. As inscricións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou poden facelo por teléfono, chamando ao 981 68 60 68 polas mañáns. Aí xa poden anotarse para a festa social da terceira idade. Lembren a data, sábado 23 de maio. Mais temas, falamos das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda presentou xa as solicitudes, ou mellor dito, o Concello de Cerceda xa presentou as axudas á natalidade, xa se convocaron e foron publicadas para este ano. Solicitudes que se poden facer xa dende a xornada de mañán ata o día 30 de novembro, dende mañán 22 de abril ata o 30 de novembro se pode solicitar as axudas á natalidade, unha convocatoria que ten como obxectivo que as familias do Concello de Cerceda teñan un impulso para fixar e fomentar o aumento de poboación municipal e o seu rexuvenecemento, evitando o despoboamento rural. Poden ser persoas beneficiarias, os proxenitores ou, no seu caso, acolledores de menores nacidos, adotados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano 2026. Do 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro de 2026 teñen dereito a percibir esta axuda. Os pais, nais, titores ou acolledores, ou polo menos un dos proxenitores, así como menor nado, teñen estar empadroados no Concello de Cerceda e a persoa solicitante da axuda deberá comprometerse a seguir empadroado no Concello tanto el como os menores obxecto da axuda por un período alo menos de 2 anos. O tipo de axuda e a cuantía, en este caso, pois é un pago único de 300 euros por fillo 300 euros por fillo é o pago único que poden acceder. Se queren solicitar esta subvención, xa o poden facer dende mañán 22 de abril ata o 30 de novembro no rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou pola sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org.
Este próximo venres haberá un contacontos na Biblioteca Municipal da Silva. Este venres, día 24 de maio, ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal da Silva, terá lugar a representación de un contacontos a cargo da compañía Trémola Teatro. Chámase o contacontos O Segredo da Biblioteca, da compañía Trémola Teatro, este venres, día 24, ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal da Silva, con entrada gratuita. Falamos agora da recollida de plástico agrícola, un servicio que ofrece o Concello de Cerceda para facilitarlle precisamente esa recollida ás explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que o soliciten. Decir que será o próximo martes da semana que ven, día 28 de abril, esa nova recollida de plástico agrícola. Si queren solicitala, teñen que chamar por teléfono, o teléfono do Medio Ambiente do Concello, que é o 881 046 776, 881 046 776, ou poden presencialmente solicitalo na terceira planta do Concello, onde están as oficinas de Medio Ambiente. Decirlle e volverlle a recordarlle que deben indicar o lugar e o punto, o lugar e a cantidade de plástico a recoller, un plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión, que ten grúa, e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. En canto aos cursiños de natación, decirlles que o mes que ven é o mes no que teñen que renovar a plaza dos cursiños de natación, e dependendo se a renovación da plaza é para manter o mesmo día ou a mesma hora, teñen de plazo do 4 ao 15 de maio. Se é para cambiar a plaza de día e de hora, será do 18 ao 29 de maio, e, en este caso, esa tamén sería para as novas plazas. A inscripción definitiva despois para formalizala xa terán que facela no mes de xuño. De todos os xeitos recordarémosllelo dende aquí. Teñen que facelo de xeito presencial polas mañáns de 9 a 2 no rexistro municipal na planta baixa, ou si queren por internet en sede electrónica en cerceda.org. Retomamos a Feira das Nenas da Silva desta pasada fin de semana, que tanto éxito tivo de participación, acompañada polo bo tempo. Na xornada de onte tivemos oportunidade de ver xa a inauguración da feira, ver eses rixóns e como a xente disfrutaba delos, e hoxe imos a pararnos tamén algúns dos stands que nos atenderon amablemente e tivemos a oportunidade de falar con eles. Isto foi o que nos dixeron. Continuamos ca crónica da xornada para falarlles agora da carreira os 11 das vías. O mes que ven será un mes onde haberá varias probas deportivas, entre elas será a carreira solidaria os 11 das vías, que xa conta con máis de 200 anotados e que será o sábado día 9 do vindeiro mes de maio, organizada polo Concello de Cerceda, coa colaboración da Federación Galega de Atletismo e de Clube Atlética A Silve e o albergue da estación. As inscripcións poden facelas na web carreirasgalegas.com. O prazo aínda está aberto. E outra proba que será no mes que ven será a Poseidon Race, a carreira de obstáculos Poseidon Race, que xa a día de hoxe roza os 800 participantes, nada máis e nada menos, outro novo éxito como nas últimas edicións. En este caso, xa vai pola quinta edición, e que será o sábado 16 de maio. Hai atletas, deportistas anotados en todas as categorías. Lembren que hai categorías dende a élite, categoría, en este caso popular, etc. Son varias as categorías nas que se pode participar por parellas incluso, etc. Si queren aínda estarán a tempo, poden facelo na web ccnorte.com. Cambiamos de tema para falarlles agora, en este caso avanzando co informativo, do sucedido no día de onte nas pistas de aeromodelismo de Cerceda. Alumnos do Colexio Cruce participaron tamén onte nese certamen CANSAT en Cerceda, un evento coordinado pola Consellería de Educación coa Axencia Espacial Europea, que xa non é a primeira vez que se realiza ali. Casi 200 xóvenes de toda Galicia, entre eles estaba un grupo do Colexio Cruce de Cerceda, que tamén participaron ca súa aportación, en
neste caso de un pequeno satélite tamén para recoller, pois todos eles, os de Cerceda incluídos, repartidos en 28 grupos de traballo, estiveron na pista de aeromodelismo de Cerceda. Un cohete de 2 metros de longitude saliu da súa lanzadeira a 360 km por hora e subiu aproximadamente 1 km. No seu interior portaba 6 satélites de tamaño de unha lata de refresco, outros 22 foron enviados ao ceo a bordo de un dron de grandes dimensións. Ao chegar a uns 1000 metros aproximadamente, o cohete se abriu e soltou os 6 satélites que desplegaron os seus paracaídas. En terra, os rapaces realizaban todo tipo de comprobacións, temperatura, presión atmosférica, humedade, altitude, mentras os seus artiluxos tomaban terra. CANSAT é unha iniciativa enfocada a futuros enxeneiros aeroespaciais e tamén de telecomunicacións, donde amosaban o que os nenos xa van aprendendo en toda Galicia. Entre eles, ali responsables estaba Fátima García, xefa do Servicio de Coordinación Estratégica de Innovación da Consellería de Educación, que dixo que o nivel amosado en Cerceda era moi bo, pero tamén era moi alta exixencia. O secretario xeral de Educación, Manuel Vila, tamén fixo unha valoración moi positiva deste certamen para fomentar a vocación dos máis xóvenes. Ali estiveron presentes tamén as concelleiras do Concello, Catrina Queijo e Cristina Capelán, donde dixeron que se trataba dun proxecto moi bo, o que acuden máis de 200 rapaces de toda Galicia e que en Cerceda tamén había representación. Ao final, o gañador do CANSAT foi para, en este caso, o grupo Aquisat, do Instituto Aquis Telenis de Caldas de Reis, que se clasificaron para a final estatal, que será en Extremadura. Recordamosles tamén, cambiando de tema, que o Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas en faixas secundarias de xestión de biomasa que deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Debe manterse limpa unha franxa de 50 metros ao redor do solo urbano, do núcleo rural, de edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións e parques ou de instalacións industriais e depósitos de residuos. Nesa franxa non se poderá plantar ou existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e protexer as persoas, as vivendas e o medio natural. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono do Medio Ambiente 881 04 67 76 ou pasar pola oficina de Medio Ambiente, que está na terceira planta do Concello, polas mañáns. E se vostede está pendente de pasar a ITV do seu turismo, que sepa que poderá facelo en Cerceda. A ITV de Turismos, a Unidade Móvil da Inspección Técnica de Turismos, vai a estar en Cerceda os próximos días 6, 7 e 8 do vindeiro mes de maio. 6, 7 e 8 de maio se pode pasar a ITV dos Turismos en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Se queren, poden pedir cita xa no teléfono 981 92 80 80 ou na páxina web www.sicitv.com, no apartado de cita previa. Rematando co tempo, mañán mércores quedaremos situados entre unha borrasca en Azores e un anticiclón no norte de Escocia. Polo tanto, mañán teremos algún banco de néboa illado matinal, pero vai a dar paso a ceus con nubes altas que van ou que non van a impedir o paso do sol. O sol vai a ser moi protagonista durante toda a xornada de mañán. As temperaturas van a sufrir un descenso, que será máis notable incluso de 7 graus na mitade oeste, preto do mar. O vento vai a soprar frouxo de compoñente sur, moderado no litoral, e irá rolando o nordés xa na segunda mitade do día. Pois co tempo rematamos hoxe informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eiris. Na redacción a queñes falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.